Boas tardes a todos, a todas e a todos. Estou contento de estar na exposición de Emilio. Non estiver aquí, pero sempre me gusta. Ben, moito desta, gran parte desta obra, tamén quero agradecer a galería, tamén esta oportunidade que dá a prestación do libro. Por eso, moitas das cousas que decir xa se dixeron aquí, decirme ben que dixeron este libro. Eu podría decir algo máis, pero eu non decir. Durante un tempo sempre me sentí atraído pola cuestión culinaria da nosa terra. Non únicamente como experimentador, senón tamén, diríamos, como teórico, ou así, ou ben como estudioso. E sempre me despertou moito a curiosidade, pois a presenza de certos alimentos en determinadas zonas, os seus nomes respectivos, as súas variedades, que efectivamente son moi acusadas, e un bon día, desto haberá 15 anos aproximadamente, pensei que sería un traballo bonito, por a miña parte, dedicarme á elaboración dun dicionario. Tiñamos moitas, digamos, algunhas meritorias, obras de culinaria galega, pero non tiñamos un dicionario un tanto amplio que, de alguna maneira, fose explicando a orixe e a evolución dos alimentos correspondentes. Eu, cando pensei en fazer un libro así, pensei tamén en como enfocalo. Pensei que mellor era enfocalo desde un punto de vista da comida de carácter popular. Porque, efectivamente, Galiza é unha terra extraordinariamente rica en alimentos e, sin embargo, cando un pensa niso, tamén pensa que, efectivamente, Galicia é moi rica en alimentos, pero a súa, diríamos, está perdendo, de alguma maneira, está perdendo o nome, está perdendo o nome destes alimentos. É dicir, o nome destes alimentos está deturpándose, como decía César, e está desaparecendo en parte. Está sendo sustituídas, moitas veces, por nomes foráneos, esencialmente castelás, e moitas veces, incluso, a hora da elaboración, non se está respetando o que sería ser a tradición máis nosa, a tradición máis popular.